no! Aboa, aboa. María, que pasou? Dóeme o estómago. Debemos ir ao médico. Wow! Hola, como te sentes? Dóeme o estómago e teño erupcións na cara. Oops. Entendo, teño algo para ti. Isto axudarache. Vaya, parece tan moderna. Hola, chámome Robbie e son o teu asistente persoal de saúde. Agarda un momento, escaneando o teu corpo. Aviso, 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 aviso. Detectouse comida pouco saudable. María, comes demasiada comida lixo. Oh no! Que debo facer? Oops. A comida lixo non só pode causar obesidade, problemas de pelo e corazón, senón que tamén é mala para a pel. Necesitas comer menos comida lixo e máis comida saudable e todo irá ben. Está ben, intentarei facelo o mellor posible. Isto é para ti, cuida a tua saúde. Grazas, doutor. Oh, yes. A miña comida favorita. Non, a comida lixo é unha mala idea. Iso está mellor. É tan simple. Quero patacas fritas. Teño unha idea. Mira. Vel aquí. Vaya, delicioso. Son Robbie, o teu asistente persoal de saúde. Escaneando o teu corpo, escaneando o teu corpo, escaneando o teu corpo. Tes vos resultados. A comida saudável é genial e saborosa. Teño unha mellor idea. Imos facer batidos. Tempo de batidos. Tempo de batidos. Estás listo? ¿Qué tal un batido de plátano? Parece genial. Plátano. Fresa. E leite. Mel, mel. Está ben. Mel. Wow! Imos misturar. Oh, yes. O teu batido está listo. Delicioso. Quiero un batido de kiwi. Está ben. Kiwi. Anaco pequeno de plátano. Masá. Está ben. E leite. E misturar. Fantastic! Dasha, o teu batido está listo. Está delicioso. Excellent! Quiero un batido de arandos. Está ben. Arandos. E tamén amorodos. Fantastic! E leite. E por suposto, misturar. Vaya, cor púrpura. Alex, o teu batido está listo. Gústame.
Está ben, sí, pero que tal as cenorias? Podes facer un batido con elas. Por suposto, o máis saudable. Cenorias, mazás e auga. Mestura. Excellent. Sabroso. Hey. Yummy. Gústame os doces. Con que debería comezar? Quizáis ambos. Dóeme un dente. Ivan, estás bem? Deveríamos ir ao dentista. Hola, que te pasa? Comezou a doerme o dente cando estaba comendo doces. No way. Deixa-me ver, abre a boca. Oops. Todo está claro, tes caries. Oh, non, que debo facer agora? Comes demasiado açúcar e destrue os teus dentes. Por iso deberías comer moi pouco. Pero gústanme os doces. Oh no. Se queres algo doce, é melhor comer mel. É um bom substituto porque é rico em vitaminas. Está ben. Também deves lavar os dentes a fundo 2 vezes ao dia. E um destes é para ti. Elige o que mais te guste. Este. Grazas, doutor. Adeus, Zeus. Queros tanto, pero é unha mala idea porque quero algo doce, pero o açúcar é malo para os meus dentes. ¿Qué pasa, irmán? Proba isto. Fantastic. Wow. Oh, yes. Imos probar. Tan doce e saudable. Wow. Oops. Os meus olhos. Que passa? Hey. Steffi, que passa? Oh no. Oh, não, imos ao médico. Wow. Pase, por favor. Hola. Que passa? Doen meus olhos. Está bem, mira aqui. Oops. No way. Não vejo bem. Os teus problemas de vista son causados por pasar demasiado tempo fronte a pantallas. Deberías usar un reloxo despertador para non usar a tableta durante moito tempo e facer exercicios para os ollos. Xa non vou estar tanto tempo coa tableta. Adeus. Despois de 30 minutos. Fantastic. Necesito darlles un descanso. Wow. Awesome. Pasaron 30 minutos. Os meus ollos necesitan descansar. Creo que me puxen enfermo. Oops. Aboa, estás tusindo. Sei o que facer. Agarda un momento. Excellent. Té de herbas para a miña aboa. Wow. O meu é rico em vitaminas. Curará a tua tosse. Excellent. Aqui tes. Grazas. Sinto moito mellor. Coida a tua saúde. Inhala. Devagar, por favor. Exhala. Imos comprobar a tua temperatura, Steffi. Okay.
Steffi, hoxe deberías quedar no hospital. Está ben. Recupérate pronto. Olá, Steffi. Olá, Dasha. Estou no hospital. Podes trazer-me alguns doces e caramelos? Já vou. Imos ossinho de peluche. Olá. Hola, Dasha. Em que te posso ajudar? Gostaria-me visitar a Steffi. Que é isso que tens na mente? Tenho um xoguete e uns doces. Doces? Os doces não estão permitidos no hospital. Grazas polo oso. Pero onde están os doces? Sinto, Steffi, os doces non están permitidos. Oh. Hurra! Olá, doutor. Hola de novo, Dasha. Cociño de novo. Pero onde están os meus doces? Sorpresa, sorpresa. Oh, caramelos, grasas, os doces están deliciosos. De nada. Adeus. Os doces não estão permitidos. Os doces são prejudiciais para a tua saúde. Não podes comer isto, Steffi. Olá, Steffi, quedaches sem doces? Dasha, o doutor levou-me todos os doces. Oh, não. Podes trazer-me mais? Está bem, Steffi, pensarei em algo. Chuches, tenho uma grande ideia. Olá, doutor. Sou eu de novo. Hola, Dasha. Tenho flores e um livro para Steffi. O livro interessante. Dasha, não sabes que os doces são pouco saudáveis. Flores para ti, Steffi. Por que não doces? Nubes uau, deliciosas. Dasha, Steffi, que está a passar aqui. Ai, a minha barriga. A minha barriga. Oh, nenos, que fixestes? Imos comprobar a vosa saúde. Lembrade, rapazada, comer moitas lambetadas non é saudable. Agora, tamén tedes que quedar no hospital. Oh, non. Agora eu tamén estou no hospital. Dasha, Steffi, comestes moitos doces. Agora teño que comprobar a vosa temperatura. Agora temos que esperar 5 minutos, volverei. Delicioso. Hola, Dasha. Hola, Alex. Non comas moitos doces. Non comas moitos doces, de acordo. Oh, non me entendeu. Dóeme a barriga. Que está a pasar? Carallo. Ops. Dixen vos, rapaces, que comer moitos doces é malo para vos. Oh. Realmente quero un tentempié. Beba, para Eva, non podes comer comida lixo. Aínda estás enferma. Quen? Eu? Xa non estou enferma. Déixame comprobar. Non máis tentempiés para ti.
Non máis tentempiés lixo. Si, dormir unha cesta é a mellor idea. Teño algúns tentempiés aquí. Oh, e algúns chips aquí. Algúns aquí. Algúns aquí tamén. E algo de chocolate e Nutella. Díxenche que non máis tentempiés. Vale. Isto non é aceptable. Sinto. Sinto. Ainda teño algúns tentempiés. Ninguén saberá que teño máis tentempiés aquí. Gústanme os instrumentos musicais. Pero hai algo que me gusta aínda máis. Os meus tentempiés. Eva, por que che preguntei, Eva? Quites. Non máis tentempiés. Non teño máis tentempiés. Doces a venda. Quen dixo doces? Doces a venda. Doces a venda. Doces a venda. Delicioso, delicioso. Hola, Alex. Hola, Eva, ¿qué te gustaría? Un de cada un, por favor. Vale. Aquí tes. Grasas. Grasas. Adeus. Doces a venda. Que faz aquí, Eva? Nada, só estou lendo. Son estes doces. Oh, non. Non máis doces. Oh, teño unha idea. Hola, gustaríame pedir algúns chips, chocolate e doces. Grasas. Adeus. Isto é tan pesado. Porque estás aquí. Isto é comida lixo para o paciente. Oh, espera un momento. É unha entrega. Está ben, entra. Aquí tes o pedido. Vaya, tan grosso. Finalmente. Finalmente, os meus chips, chocolate e doces. Que é todo isto? É comida saudable. Quen es ti? Ah, son o teu médico e díxenche que non podes comer comida lixo. Proba isto. Gústame un pouco. As fresas tamén están boas. Gústanme. A partir de agora, só vou comer comida saudable nos tentempiés. Os nenos sempre fan eleccións saudables.